Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Pois esta é unha época de avaliación da colleita, un pouquiño, non? E despois, seguidamente, pois prácticamente estamos na prepoda, o cual hai que aproveitar este tempo para reformar os viñedos ou aquelas roturas que durante o ano se ocurriron. Entonces, bueno, un momento de relaxo ao mesmo tempo, pero, bueno, de facer pequenas cousas para que todo este previsto chegado o momento outra vez. Empezamos complicado, empezamos mal, con mal tempo, con moita chuvia, pero, bueno, ao final, pois, acalamos, eu creo que unha colleita boa en calidad, sana, bueno, o tempo despois sí que nos permeou un pouquiño ao final, e creo que foi unha colleita moi satisfactoria. En estes momentos, máis que cuidados, preparar os cuidados, non? Entonces, agora, pois, estaríamos revisando aquelas cepas que están secas para poder sustituílas, marcándoas para que cando chega o momento, analizando os suelos para a próxima colleita, o sea, sin presa, pero sin pausa, non? Preparando o que son as tareas que despois en época de poda non podemos pararnos, entón creo que é o momento para facer eses pequenos traballos. Ben, é certo que eu xa vin xente que está podando, non? Pero, bueno, pasa o de todos os anos, a xente, o tempo é o tempo, non hai tanto personal como para facer podas, en plantacións grandes van empezando. Nós vamos a esperar un pouco máis a que caiga a folla, polo menos, que sería o ideal, e, bueno, cara a principios de diciembre, enero, pois, quizá comenzaremos as podas. Pouca actividade, prácticamente ao sol non hai que facer nada, deixar que a erva crezca, que é pouco máis, non hai que, nos viñedos en esta época prácticamente non hai que tocar en eles, non? De feito, hasta lle favorece que caixa erva e caixa vegetación para diluir todos eses residuos que poderán haber quedado, pois é fundamental. Estando a uva dentro, xa non lle afecta, non? O sea, que non é un arbusto realmente que ten unha estrutura que o viticultor actúa sobre ela, entonces non é unha estrutura vertical, polo tanto o vento prácticamente non lle afecta aos viñedos máis en esta época, vamos. As temperaturas que está habendo non é o máis normal, non, en esta época, pero, bueno, sí que estamos en outoño e poden surxir días así, non? Pero, bueno, sí que levamos unha temperatura bastante suave para o que se espera. O ideal sería que pouquiño a pouco empezar a ir enfriando para que a cepa realmente pase ao seu descanso invernal, que é o que procede, sería, vamos, a pedir o que nós non podemos decidir, non? En bodegas, agora supoño que estarán cos trasegos, cos traballos de adega, propios de cada bodega, según a actuación que teñen que facer, pero, bueno, para eles estarán en pleno funcionamento, non? Agora os adegueiros, pois, facendo, mirando como están eses viños, como están de acidez, intentando, pois, sacar un viño ao mercado ca máxima calidad. A uva foi excelente, o cual creo que os viños teñen que ser bons. Marcar cepas enfermas, ir preparando analíticas de suelo para as semendas de abono que se poden ir incorporando a nivel de calizas por xa ahora mismo en noviembre e diciembre,
e máis cara xa o ano que ven, xa enero, pois outras emendas que tamén son necesarias, entón ir planificando un pouco eso para ter todo preparado. Normalmente as cepas que temos sempre con problemas, a maioría é a armilaria, algunha que outra con yesca, pero bueno, a armilaria sí que é un problema que xa está aquí endémico e bueno, sempre temos unhas pequenas baixas, non? Que hai que sustituir tamén de yesca, eutipiosis, etcétera, e hai que sustituílas, non? É máis fácil sustituílas que non hai outra posibilidade. É moito atraso intentar recuperar unha planta que ao final non das conseguido. Entonces, preparar todo solo, abrir o burato, airealo e sustituíla tan pronto se poida. Sí, en algunhas nos esperamos un ano, vamos marcando unhas cepas e podes arrancar e plantar cara ao ano, non? Pero de todos os xeitos, sempre que hai que plantar, esperamos sempre máis tarde, ao mes de febreiro, marzo para plantar. Bueno, pois cara ás podas, que é o máis próximo que temos agora, pois eso, como sempre, que non se olvide de preparar a ferramenta, que é necesaria, pero tamén o cuidado é necesario, de desinfección, afiar ben a ferramenta para ter cortes limpos, e sobre todo, si se pode, procurar non podar con chuvia, que sempre eses cortes quedan máis expostos a enfermedades, non? Dende a Estación Fitopatolóxica do Areeiro emitiron hoxe un aviso no referente ao viñedo. Os expertos advirten de que con este tempo tan húmido que estamos a ter non se van poder realizar as podas de outono que moita xente empeza xa nesta época. Advirten, ademais, de que unha vez finalizado este período de precipitacións e antes de realizar esta intervención, haberá que agardar un tempo a que sequen a madeira e o ambiente para evitar a contaminación polas esporas dos fungos que penetran a través das feridas de poda. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Concello de Meis mergúllase dende mañá nunha fin de semana de exaltación dun dos seus sectores produtivos máis importantes, o vitivinícola. Ás 8 da tarde celebrarase a inauguración da Feira Meus Viños, o seu gran escaparate de promoción e divulgación. A Feira Vitivinícola acada a súa quinta edición, consolidada como un dos grandes eventos do ano no municipio. Desta volta participan no evento 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. Na Praza do Mosteiro ofrecerán os seus produtos a prezos máis que razoables. Ademais, os viños virán acompañados de moita gastronomía. Nesta liña destacar tamén os diferentes show cooking que teñen. Ademais, os viños virán acompañados de moita gastronomía, a destacar tamén os diferentes show cookings que teñen organizados nesta edición, dándolle protagonismo a futuras promesas da nosa cociña, con Carlos Silvestre e Manu Aval. As xornadas completanse coa cata concurso amateur. As propostas vinculadas co viño e a gastronomía hai que sumar tamén unha variada oferta musical, cun tributo a Hombres G, Os Druidas, Pablo Balseiro Trío e Dani Barreiro en Friends. Onte o Concello viaxou ata Vigo para promocionar a cita e darlle máis visibilidade. A alcaldesa meisina Marta Giraldez e o seu homólogo vigués Abel Caballero debullaron a programación e convidaron a todos os interesados a visitar Meis esta fin de semana. Pues desde aquí, desde este sitio incomparable, quiero invitar a todo Vigo, a todos los vecinos y vecinas de Vigo, que este próximo fin de semana, viernes, sábado y domingo, que nos visiten, que vengan a Meis, que somos un pueblo que nos encanta acoger a las personas que nos visitan, y estoy segura que Meus Viños pues les va a sorprender y les va a gustar. Y decir a la ciudad que este fin de semana un sitio estupendo para ir es Meis, para disfrutar de la gastronomía, disfrutar del vino, disfrutar de la amistad y de la cultura que hay en torno al vino. Así que Vigo, este fin de semana Meis. O consumo de viño mantense en España, amosando incluso un leve crecemento dun 1,3% nos últimos 12 meses. Son datos de xullo de 2024. Así acadou os 9,76 millóns de hectolitros, segundo datos do Infobi. Mantense, polo tanto, un lento crecemento das vendas de viño no Estado, alonxadas aínda do récord cando se superaron os 11 millóns de hectolitros. Así as cousas, as taxas de variación dos últimos meses mantéñense moi estables, con crecemento lixeiramente por
por riba do 1% e un volume promedio ao redor dos 9,71 millóns de hectolitros. Por canles de distribución e segundo datos achegados pola consultora Nielsen IQ, a alimentación medra lixeiramente un 0,1%, mentres que a canle de hostalería cae un 2,1%. A tendencia das vendas en valor é máis positiva respecto ás de volume. Rexistrase un 1,6% de crecemento global que se reparte entre un 4% máis na canle de alimentación e unha lixeira caída do 1,2% en hostalería. Nos dous casos, a mellor marcha relativa en valor que en volume reflicte que se mantén a suba dos prezos medios por litro, un 2,4% en total, un 3,9% en alimentación e dun 0,9% en hostalería. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Se son afeccionados á música, aos libros ou ao viño ou as tres cousas a vez, interésalles a última proposta do Concello de Pontevedra. Nace na cidade o ciclo Conversas do primeiro andar, pensado pro gastroespazo do mercado de abastos. Nas actividades do mercado que queremos é que ese fío conductor que recorda que no equipamento no que estamos é un mercado municipal e, polo tanto, un punto de venda de produto fresco e de produto de calidade, pois non podía faltar ese produto que nos recorda, como digo, o lugar. Conversas no primeiro andar, eu creo que é unha proposta innovadora na que falaremos de libros que pivotan ao redor da música e tamén teremos oportunidade, como non, para pechar con música. O ciclo comezará este sábado 19 de outubro e rematará o 23 de novembro. Entre medias, 6 citas de acceso libre e gratuito. De un xeito moi equitativo, porque a programación é libre e gratuita. E hai poucos concellos, e eu aquí saco o meu orgullo, que fan este tipo de programación de xeito gratuito, na que todo o mundo pode acceder e na que todo o mundo se pode achegar a esta cultura, pois, bueno, menos mainstream, ou por así dicilo, e que che abre moitísimas portas de análise, de perspectiva. Trataríamos de traer moitas máis cousas, pero é un pouco complicado para a época do ano que estamos. Espero que para o ano que ven poidamos seguir con este ciclo. Darlle máis movida a ese primeiro andar, sen facer moito ruído para que a xente que traballa abaixo non lle molestemos, por iso pusemos eses horarios. Creo que é un espazo bonito e que creo que se van a facer máis cousas. Unha conversa sobre viños naturais con Adrián Guerra e un concerto de Bernard Taylor e Roger de Flor a partir das 8 da tarde levantarán o pano da programación. O 19 imos a inaugurar sobre ou preguntándonos acerca da pertinencia dos viños naturais, que de naturais son, que debemos buscar a hora de consumir un produto natural, que non é natural, porque a veces entre o marketing e esa moda, afortunadamente, da alimentación sostible, pois hai veces que se nos vai un pouquiño, e pecharemos con un concerto que pretende conectar Galiza con Escocia da man de Bernard Taylor e Roger de Flor. O sábado 26 celebrarase un concerto de Kevin Herm Connolly, mentres que o xoves 7 de novembro está programada unha conversa de Fernando Fernández Rego sobre anos 80, movida, atlantismo, vanguardismo e underground. Cada vez que pensamos na escena independente ou nas escenas underground, nos vamos a Madrid, nos vamos a outros puntos de Europa e esquecemos que aquí en Galiza tivémola e moi perto en Vigo, tamén en Coruña, pero sobre todo en Vigo, e coñecer delo tamén forma parte de coñecer a nosa cultura contemporánea e poñela en valor, porque moitos experimentos e moita da cultura que hoxe coñecemos tivo o seu cerne nese Vigo dos 80, nesa Galiza dos 80. O xoves 14 contaremos con un clásico
podemos dicilo así, Óscar Avendaño, que presentará o seu libro Lo tengo en vinilo, e falaremos acerca de viños con personalidade con Pablo Vidal. O xoves 21 o Gastroespazo acollerá a presentación do libro Que non se te note de Rocío Saiz. Tamén se celebrará a presentación da adega Anónimas Viticultoras e un showcase de Buena Tarde e Rocío Saiz. E creo que ter a Rocío Saiz en Pontevedra pois é un luxo, non só pola súa faceta artística, senón tamén pola súa dimensión pública como feminista, como unha muller valente que lle chama as cousas polo seu nome, e creo que é unha oportunidade excepcional de falar con ela. Tamén presentaremos a bodega Anónimas Viticultoras, dúas mulleres, Cristina Ayagüe e María Falcón, que pois tamén nos contarán seguro que das dificultades engadidas que ten sempre muller en calquera ámbito. Despedirase o ciclo o sábado 23 de novembro. Ás 6 da tarde está prevista a presentación do libro Galicia, Musicalidade de Noel Turbulencias e unha conversa con Javier Colla sobre o viño na Pontevedra actual. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.